Ola, son María Vázquez, son actriz e para min a lingua galega é moitísimas cousas, pero sobre todo cariño, amor, coidados, eh, porque é unha lingua que herdei da miña avoa materna e teño moi asociado a iso. Tamén as raíces, a ancestros, a terra, pero sobre todo o cariño, coidado e amor. Son neofalante, eu xa contei algunhas veces que son filla de galegofalantes que decidiron criar as súas fillas en castelán porque supoño que pensaron que era mellor para nós polas súas propias vivenzas coa súa lingua, como lle pasou a moitísima xente. Entón eu tomo conciencia de todo isto cando quedo embarazada e decido que non quero que se perda o galego na miña familia, tamén que quero por xustiza, por reparación, polas miñas avoas, polos meus ancestros, polos meus pais, recuperar a lingua na familia. Así que nesas estou, nesa loita, moi convencida, concienciada. Como dicía unha amiga que teño que quero moito, non hai peor galego co que non se fala, así que animo a todo o mundo a falar galego. Palabras que me gustan moito, que asocio tamén o cariño e o coidado, que é aloumiño, era unha palabra que usaba a miña avoa tamén, que me parece preciosa. A modo, devagar, quizáis porque eu son unha persoa moi nerviosa, penso que é algo que me ven moi ben, que era unha palabra que tamén utilizaba moito a miña avoa. Penso tamén que nestes tempos que corren onde todo ten que ser inmediato, rápido, as redes, todo o audiovisual que se consume tamén, de pimba, xa, un minuto, menos dun minuto. Fito, está me costando moitísimo facer este vídeo de menos de 2 minutos, xa me pasei un pouco, pero iso, respiro, devagar, respirade, devagar, a modo, non hai presa, hai que desfrutar, vivir as cousas a lume lento. Unha aperta, viva o galego.